A pesar de que o Concello de Rianxo formaba parte do programa de vivendas baleiras da Xunta da FEGAMP, ningún propietario do municipio se tiña adherido ao programa. Ante a falla de oferta privada, o Executivo decidiu promover un proxecto público para a implantación de vivendas de alugueiro social nas antigas residencias dos mestres. As obras para rehabilitar as 4 primeiras comezarán nas próximas semanas, cun orzamento próximo aos 170.000 euros. Ocorreusenos, tiñamos moita gana de facer algo coas antigas vivendas dos mestres, evitar a progresiva degradación dese espazo e seguir traballando. E ao final conseguimos que o primeiro bloque quedase desocupado e deixar baleiras un conxunto de 6 vivendas. Delas 4 se van rehabilitar nestes días, xa houve todo o proceso de contratación e o comenzo das obras non vai ir máis alá de 1 ou 2 semanas, e se restaurarán para outras tantas familias, 4 vivendas para 4 familias de Rianxo que se poidan acoller ao programa de vivenda de alugueiro social. A intención do Concello é seguir a promover a dotación de vivenda pública, polo que xa se está a tramitar a construción de outras 2 nunha antiga escola unitaria, así como a segunda fase nas vivendas dos mestres. Van camiño de tamén poderse integrar dentro deste programa previa solicitude da subvención correspondente outras 2 nunha antigua escola unitaria, e tamén estamos traballando, de feito vai a pleno este mesmo xoves, vai ao pleno unha nova oferta a Xunta para que desafecte outras 6 vivendas, das que 4 máis se integrarán neste proxecto. Segundo os datos que manexa o Departamento de Servizos Sociais, actualmente son 8 as familias que precisan deste equipamento. A intención do Executivo é poder dar cobertura a todos os demandantes de cara ao vindeiro ano.